máis, vale, máis os dous, non? Dous por segundo ano non fixemos a festa do Botelo no pabillón por cuestións sanitarias, e pois decidimos apostar forte dende a Concellería de Cultura e dende a Concellería de Comercio e Turismo, decidiron apostar forte por trasladar o Botelo aos restaurantes. Como xa dixemos e dixeron os dous concelleiros na presentación das jornadas, contamos co apoio de todos os restaurantes, non só do Barco, senón tamén da comarca Vía 3, de fora do Barco. Ben, xa pasou ese mes e agora toca facer balance, non? Por tanto, eu creo que de iso se trata, non? Por tanto, os datos tenos o concelleiro de Comercio, de Turismo, que é o que ha estado máis en contacto con cos restaurantes ao longo destes días, e, por lo tanto, paso ya a palabra para ese resumo. Bueno, en concreto, en cuanto a valoración cuantitativa do que foron as xornadas, pois vamos a poñerlle unha media entre 150 e 200 racións de Botelo cocido nos 4 fines de semana. Prácticamente todos os restaurantes estiveron servindo Botelo e cocido Valdorrés durante 4 fines de semana seguidos, e en total fan un número moi importante de botelos e de racións de Botelo a racións de cocido que se despacharon, non? Incluso máis do que tiñamos previsto. Tamén falamos cos productores de Botelo, carniceiros da comarca, todos dixeron que houve moitos pedidos, moitísima produción, incluso ás veces estaban hasta desbordados, e prácticamente además non tiveron perdas a hora de elaborar o Botelo e os produtos, non? Eso en cuanto a temas cuantitativos, non? Se eran 17 restaurantes, unha media en torno a 150 ou 200 racións, 4 fines de semana, pois... Pues son moitas racións, ¿verdad? Pero que tú faz as contas, sí, rápidamente, ¿no? No, sí, estamos a falar claramente, nos temos os datos de... por 200, por exemplo, que é máis fácil. Sí, estamos a falar de máis de 3.000 racións, claro. Máis de 3.000 comensales e racións que participaron nestas jornadas. Isto é importantísimo, porque hai que ter en conta que outros anos vendíamos 1.200 entradas no pabillón, e despois había, pois, esa fin de semana, pois, 400 racións aproximadamente alrededor. Por tanto, estamos hablando de 3.000 comensales fronte a 1.600 do millor dos anos, non? Do millor dos anos, non?